Continuamos neste Vigo a debate falando sobre o inicio do novo curso escolar. Estamos nun punto, comentaban Miguel, profesor de secundaria, Chus, pedagoga en Foampas, as consecuencias de este recorte de profesorado tradúcese pois que moita atención aos alumnos con menos competencias ou competencias máis baixas veríase recortado, non se podería en algúns casos pois facer este tipo de clases de reforzo, o que se traduciría pois nunha peor calidade educativa, evidentemente pódese tamén considerar un aumento do fracaso escolar nun futuro. Eu quería preguntar tamén a opinión que quedou nos pendente de Juan Carlos Abalde, preguntarlle tamén, como presidente da Asociación de Directores de Colexios Públicos de Vigo, se nota diferencias no tema do recorte entre os colexios que son máis do centro da cidade e os que son máis do rural, porque sí que hai moita queixa de outras localidades moi lonxe de Vigo, digamos, unha media hora, que sí que nota unha gran diferencia, pero mellor incluso esa diferencia notase na nosa propia cidade, Juan Carlos. Home, non coñezo exactamente como é a situación moitos centros. Sí, é verdade que nos sitios onde hai menos poboación é máis difícil manter aulas. O sea, bueno, pues aquí na cidade ou no centro, pues bueno, sempre hai unha porcentaxe importante de poboación e, bueno, os centros teñen garantido pues, un certo número de alumnado. Entón, bueno, pues nos povos, nas aldeas ou sitios pequenos onde hai aulas que se están sostendo por moi poucos alumnos, porque desgraciadamente pues, a natalidade é que entón, bueno, pues sí, aí é moito máis significativo o recorte, non? Entón, bueno, hai casos onde, bueno, aulas mixtas de alumnado, pero, bueno, non coñezo o caso. Sí. E respecto as consecuencias de non poder dar esas clases de reforzo, Juan Carlos? Bueno, pues ao final isto estiras hasta onde podes, o sea, chegas a onde podes. Entón, bueno, sí que o profesorado se está facendo apoio, se está facendo tal, pero, bueno, hai que hoxe en día é moi complexo, porque, bueno, o alumnado tamén é variado e é diverso. Hai cantidad de dificultades, o sea, cada día, pues, bueno, hai máis déficits de atención, hai unha serie de dificultades ou necesidades educativas que antes non había tantas, non? O mellor estamos vivindo as consecuencias da evolución desa sociedade, que vai todo tan apresa e todo tan rápido, non? O sea, hoxe en día, pues, nun aula é fácil encontrar, pues, alumnado TEA, alumnado con distintas dificultades como hiperactividade ou dislesias, é moi fácil, o sea, e eso todo hai que atendelo, o sea, son alumnos que requieren unha atención moi personalizada. Non repito, o sea, tampouco é moi diferente tamén o alumnado de hoxe en día co anterior. Aparte de todo, pues, bueno, a sociedade que vivimos, un alumnado que está acostumbrado de pequeno, pues, bueno, moito ás pantallas, non hai tamén que require unha atención emocional superior a que fallanos, pues, a realidade das familias, da sociedade era diferente. Hoxe en día hai moitos rapaces que precisan esa atención emocional. Bueno, todo eso, claro, é moi difícil de poñer de número, ¿no? Pero, bueno, hai que atender. E entonces, bueno, pues nos centros vamos facendo o que podemos, intentando chegar ata onde chegamos, a sabendas de que hai moitos alumnos aos cales nos é moi difícil chegar, porque non damos. Hai moitas conversas típicas desta de barra de bar que agora volve, ou de mesa ou de terraza na actualidade, con esas frases recurrentes de a educación boa era a miña, que eu tive nos meus anos, a de agora é moi mala, educan fatal os meus fillos, os profesores son uns vagos. Bueno, eu creo que todos escoitamos algunha vez esta conversa. Evidentemente, todos como que presumen da súa xeración, dicendo a miña xeración foi a mellor educada e a de agora é peor que a de antes. E vos que estades no día a día, que algúns tedes aí, vosos fillos e fillas tamén neste sistema educativo actual, hai tantas diferencias co pasado? De verdade credes que estas novas xeracións están peor preparadas que as vosas ou as de hai unha década, por exemplo? Como vedes este debate, que xa digo que moitas veces é algo que se fala moito nas conversas entre amigos e familiares? Miguel, por exemplo. Pois a palabra para min clave é dicir diversidade. Están facendo hincapié, non? De atención á diversidade con trastornos TEA, dislexia, calquera dificultade que ao mellor fai anos non se planteaban como afrontalo ou que facer nestes casos.
cada vez hai máis detección destes tipos de dificultades ou trastornos educativos, polo tanto, ao final, se a propia lei recolle eses ítems, esas dificultades, e tes que intentar axudar, pois evidentemente, a idea da clase de antes, digamos, bueno, a experiencia que o mellor os meus pais, meus irmáns, no? Por exemplo, o caso dos meus pais que vivían nunha aldea, a clase era grupos mixtos e os maiores explicaban aos máis pequenos. Iso, hoxe en día, o mellor, pois sí, hai medidas colaborativas e esas cosas se poden seguir aplicando, pero, dende logo, xa a propia sociedade cambiou, o que o aula propiamente dito cambiou. Entón, pensar que o de antes era mellor, pois eu creo que non. Creo que agora aténdese máis e mellor a esas dificultades que de feito é a idea da lei durante os últimos anos, intentar atender eso, e, bueno, outra das hincapiés é mellorar o rendemento, ¿no? Que aparece moitas veces no currículo de educación. Pois sí, eu creo que nese aspecto, pensar, por exemplo, no cambio da ESO, non? Pasamos de estar obligatoriamente hasta octavo de ESB, ou de primaria, bueno, de ESB, octavo que serían os 14 anos, e agora ten obrigatoria ata os 16. Pois sí, é un cambio moi importante que vai ter consecuencias, porque non é un mismo un alumno de 16 anos no instituto que un alumno ata como máximo 14. Sí. Chus, ¿cómo ves? Bueno, son épocas distintas e as necesidades e as circunstancias son diferentes. Antes era impensable pois, que se dera un curso completo a través do ordenador ou do ensino online. Agora, isto xa se fai. Antes iban á escola para aprender o máis básico, ler, escribir e sumar e restar. Claro, iso agora mesmo non chega, necesitamos máis. Eu creo que o profesorado tamén agora ten máis ferramentas, agora dáselle importancia á educación emocional tamén, a esa parte da personalidade do alumnado. E como dicía Miguel, un cambio moi importante foi a diversidade, é dicir, ser conscientes de que a aula é moi diversa, o alumnado é moi diverso e poder atender a todo o alumnado. Agora mesmo hai alumnado escolarizado pois que fai anos era impensable que estuvera nunha escola. Entón, bueno, son épocas distintas, hai que ir evolucionando, hai que ir adaptándose aos cambios e as necesidades que demanda a sociedade e as persoas. Juan Carlos? Isto como todo, non? Cada un conta feira segundo lle foi, non? Ni antes nin agora. Antes había cousas mellores, cousas peores, agora hai cousas mellores, cousas peores, pero é diferente. O sea, cada momento reflexa un tipo de escola, cada sociedade. Que pasa? Que a escola en cada momento ten os retos diferentes, non? O sistema educativo que temos ven da época de desenvolvemento industrial e, bueno, estamos nunha fase que a sociedade está cambiando terriblemente. O sea, fai 10 anos non podíamos ni imaginar na situación na que estamos agora e agora non somos capaces ni de aventurar como será dentro de 10 anos, non? Entón, todo mudou. Entón, tampouco se pode valorar ou avaliar a educación hoxe en día con criterios de antes. É diferente, hai novos retos e hai que tentar de atender o alumnado pensando neso, que o alumnado, os nenos e nenas que están ahora mesmo nas escolas van a ser a sociedade do futuro e hai que preparalos para esa sociedade do futuro. O problema é que a veces estamos preparando os nenos e nenas para esa sociedade do futuro con criterios do pasado. Entón, aí é a maior dificultade, non? E despois que a sociedade é moi complexa. Pensade, por exemplo, que fai 30 anos había un modelo único e exclusivo de familia, prácticamente. E hoxe en día, cantos modelos de familia temos? Sí. Bo exemplo ese, para zanxar o tema. Máis cuestións. Evidentemente, a pandemia cambiounos a todos, afectou moito ao estado mental de cada un, eso é evidente, notase na saúde mental en xeral de toda a poboación. Quería preguntarvos, pois, como vedes tanto os alumnos, alumnas, por exemplo, Juan Carlos, bueno, que xa pudo tratalos así algúns días neste curso escolar, secundaria que comeza hoxe, bueno, pois, están coas primeiras impresións todavía, e tamén como estades os docentes, anímicamente falando, porque entendo que xa o curso pasado foi complicado por toda a presión que había en riba, este ano parece que é como unha segunda parte do mesmo.
E tamén, evidentemente, Chus, queremos coñecer tamén como estades os pais e nais, as familias, como entrades neste curso e tamén como vedes aos vosos fillos. Bueno, en principio, ese término tan acuñado ahora mesmo que fatiga pandémica, non? Sigue existendo unha fatiga. E os rapaces o manifiestan, o sea, outra vez, non podo estar todavía... Claro, se está facendo moi largo este tipo de medidas. Sí. E por un lado, todos estamos pensando, bueno, cando vamos a volver a normalidade, entre comillas, no? Que sabemos que non vamos a volver á normalidade de antes, volveremos a outra nova. Entón, pois sí, se está facendo un poquinho pesado, pois, bueno, manter un pouco todas as medidas. E, de feito, nas escolas, un dos temas que a principios deste curso nos pusemos moi en serio é volver a retomar o protocolo en plan serio. E entón, ese por un lado. Despois, o que Ui, parece que estamos tendo que, aí... por exemplo, o curso pasado, dicindo que non íbamos a poder facer casi nada, e ao final, pois bueno, fomos quen de, ao longo do curso, facer unha serie de cousas que ao principio pensamos que non se podían facer. Pois bueno, celebrar un Nadal cos alumnos mantendo os grupos burbulla, ou facer o carnaval dende grupos burbulla. Pensábamos que non íamos Estamos tendo aí a problemas poder facer coa nada, conexión, pero Juan bueno, Carlos. despois éramos individuos de compartir. Sí. No, que te escutábamos algo mal. A ver agora... Escoita ahora. A ver, fala agora, a ver. Sí, dicías Sí. o último No, que... bueno, decía que un poquinho que... Nada, que non. Estamos ¿Qué? interrumpido. O tema das digitalizacións e conexións online, dicías que, bueno, que pensabades ao principio do curso pasado que había cousas que non se poderían facer, pero que ao final Nadal, grupos burbulla, o entroido grupos burbulla, é dicir que se pudieron facer máis cousas do que se esperaba. Sí, claro, que ao principio do curso miremos todo con un panorama moi negro, pero logo, unha vez que foi avanzando o curso, bueno, fomos pouco a pouco adaptando a distinta vida do centro aos rapaces e dando a oportunidade aos rapaces de non perderse moitas das cousas que se iban perder polos propios motivos da pandemia. Chus? Bueno, estáse facendo a cousa larga, verdade. Como dicía Juan, como dirían os nenos, isto é un rollo ya. Claro, isto afecta a nivel emocional, falábamos no debate de fin de curso, que se notaba moito, que a xente pois, xa estaba cansada, xa estaba agotada, está cada vez pois, máis irascible. Eso sigue se mantendo un pouco. Fai uns días conmemorábase o Día do Suicidio e os datos que podíamos ler e que podíamos escoitar, pois a verdade é que poñen un pouco a pel de galiña o aumento que hai de suicidios en España. É algo que nos preocupa, que sobre todo na adolescencia, pois a todos os cambios que implica esa etapa, pois súmaselle todo o que estamos a vivir coa COVID, o tema da interacción social que cambiou, a nova normalidade non se parece moito a que tiñamos, entón, bueno, costanos un pouco adaptarnos e queremos recuperar a que tiñamos que non se vai recuperar, entón, todo isto afecta anímicamente e afecta a nivel psicolóxico, emocional as familias e as crianzas. E é algo que non podemos deixar de lado, é algo que temos que ter aí e que temos que atallar tamén. Non podemos esquecernos e tapalo, porque eso está aí. Miguel? O curso pasado, que foi un período bastante crítico, porque estivemos casi confinados, non? Dende finais de outubro ou novembro, ata, bueno, despois das vacacións. Recordo que o alumnado viña preocupado, pero a realidade é que estaban contentos de volver a incorporarse ao instituto. Era o que percibían, quizás non todos, pero sí que tiñan esa idea de volver a de intentar seguir unha normalidade despois do marzo que habían pasado anteriormente, non? No 2020. Polo tanto, anímicamente sí que a fatiga pesa, sobre todo no profesorado sí que se falou moito da fatiga, moitos profesados que levan máis tempo, evidentemente que a min, falaban moito de iso, que este curso foi dos máis difíciles, sobre todo os equipos directivos, creo que sometenos en unha carga moi importante. E os profesores estiveron moi preocupados polo tema da saúde, porque non se sabía, o que decían os meus compañeros anteriormente, non sabías ata que punto iba a poderse dar clases sí ou non.
Ao final resolvouse que os centros educativos eran centros seguros e, polo tanto, se podía polo menos convivir ali e seguir un ritmo polo menos parecido ao que se podía facer anteriormente, contando os cambios no protocolos ou os cambios propios do COVID. Pero os profesores sí que estaban moi preocupados en temas de saúde, porque moita xente convivía con xente maior, e iso pois generaba máis estrés, por lo tanto, do que xa se ten normalmente nun aula. No meu caso, por exemplo, pois non percibí tanto perigo, quizáis por eso, porque ter unha situación máis holgada familiarmente, entón non ter esa responsabilidade de traer a casa un problema. É o que parecía que tiña, bueno, é o que tiñan os meus compañeros. Falase moito agora, cando tratamos temas educativos, da digitalización das ferramentas digitais nas aulas para o profesorado para mellorar un pouco evidentemente a faceta educativa e tamén adaptarse aos novos tempos, ás demandas que se exixen na actualidade, sobre todo pensando nese futuro profesional dos nosos escolares. Quería preguntarvos se vos notades avances nese senso, se a digitalización pouco a pouco vais implantando ou todavía os centros carecen de ferramentas digitais na súa maioría. Juan Carlos, a ver, que como tamén dirixente, non, o portavoz de todos os directores dos coles públicos de Vigo. A ver, a realidade é que está aí. Vivimos na sociedade digital e a escola non pode permanecer allea, non? Sí que foi o ano do confinamento, o curso pasado anterior, foi de un salto aí cualitativo importante na vida escolar. O sea, de repente tivemos que afrontar un ensino a distancia, tivemos que empezar a manexar ferramentas de videoconferencias, de aulas virtuais, que non estábamos acostumbrados, o que tiñamos aí nun segundo termo, de repente nos vimos obligados de cheo a meternos nese mundo. Entón, sí que avanzou, o sea, hoxe en día é impensable un aula onde non é ao menos un ordenador, unha pantalla ou un proyector e o problema nas escolas hoxe en día cando chegas aquí pola mañán é que te veñen xa, mira que non teño internet na aula ou que me falla wifi. Esta é a realidade. Despois, o problema é que moitas veces non hai un parar para poder aprender ou para poder afianzar os teus coñecementos no funcionamento destas ferramentas, sino que tes que ir sobre a marcha implementando e traballando. O sea, estamos hoxe en día tamén estamos a parte de informática, de telemática, estamos con robótica tamén, estamos con un montón de programación, estamos con un montón de iso é que non dá o tempo para máis, pero sí que é evidente que estamos nunha sociedade digital e non podemos permanecer allea a ela. Entón, tenemos que decir nunha porcentaxe como estamos de digitalización os centros. É dicir, se fora o 100% o máximo digitalizados, en que punto estaríamos agora? A ver, que é moi difícil como medir, o sea, digitalizados están todos. Ahora, como se traduce eso no funcionamento e xestión? No 100% prácticamente. No traballo das aulas, pois, bueno, aí está, é menos, sigue habendo parte que non é digital e que parte que debe de ser non digital, non? Aquí, nos centros de ensino non só se aprenden matemáticas, lingua, materias, tamén hai moitas máis cousas ou competencias que se adquiren. Algunas se poden facer digitalmente, outras non. Entón, aí é moi difícil cuantificar, non? O ensino está ao 50% digital, ou 60, ou 70. Non sabería decir que porcentaxe. Miguel, como ves a digitalización nos centros educativos? Bueno, nós xa temos o que chamase a competencia digital, non? Creo que a pandemia demostrou que a competencia digital, tanto dos profesores e de moito do alumnado, é bastante baixa. Moitos rapaces non saben mandar ni siquiera un correo, non saben que é un enlace, é lógico, eu penso que teñen 12, 13, 14, evidentemente están aprendendo todas esas cousas que xa damos case por sentados nós porque levamos anos practicando. Pero sí que evidenciou que hai moitas carencias nese aspecto. Dentro do aula, bueno, hai proxectos da Xunta da Consellería como de Disgal, non? En moitos centros, os primeiros cursos da ESO teñen cada alumno un ordenador propio. Non existe libro, non hai libro de materia. Entón, todo traballase a partir do ordenador. Que eso non implica que sea exclusivo, o sea, non ser sempre ordenador, pero dende logo é un apoio porque xa na propia aula ti ya podes ensinarlles precisamente como subir un correo a aula virtual, como mandar un traballo agora virtual, mandar un correo a un compañero,
usar plataformas de recursos compartidos como Drive ou Dropbox, calquera que o día a día todos estamos manexando ese tipo de plataformas, non? Pois probablemente vaya por aí, non? A idea de ir pouco a pouco retirando o libro de texto, ter un libro ou un ordenador propio, digamos que o sustitúa e que poida pouco a pouco, pois, ata que non chegue ese momento, eu creo que a digitalización de verdade non vai chegar aos centros, é moi importante tamén a formación do profesorado nese aspecto. Chus, nas familias existe ou notase a fenda digital? Pois moitísimo. Ti decías que si pouco a pouco se fora implementando a digitalización, estábase facendo pouco a pouco, a pandemia obrigou a meter unha marcha máis e aí evidenciouse, como dicía o compañeiro, pois as diferencias na competencia digital e as diferencias pois que había sobre todo entre as familias, pois porque moitas non dispoñen dos medios necesarios para seguir pois o ensino online ou para facilitarlle aos nosos fillos e as nosas fillas que poidan manexarse pois, en internet ou cos correos electrónicos e con todo isto que é necesario para a competencia digital. É evidente a fenda digital entre as familias e hai unha desigualdade pois importante entre as familias pois que si teñen medios e si teñen certa competencia e as familias pois que carecen deses medios e que carecen tamén da competencia digital. É algo no que hai que traballar, non só na formación do profesorado, como decían os compañeiros, sino un pouco tamén para paliar estas diferencias que hai entre as familias. Xa para rematar, quería tocar un tema do que se falou moito nos últimos meses, que os rapaces e rapazas culpables da quinta ola da COVID, se lles acusou de todo, de non querer vacinarse cando logo abriron as vacinas e foron os que máis acudiron ás citas médicas dadas polos Sergas, que se os botellóns, en fin, que hubo, eu creo que, na miña opinión, unha culpabilización a un colectivo de unha ola da pandemia. Vos que tratades con eles habitualmente, que algún pode ser o voso filla xa unha edad adolescente, que vos pareceu todo o que aconteceu nos últimos meses? A ver, Chus, como portavoz das familias neste caso, que opiñas ao respecto? Bueno, xa ao inicio da pandemia se criminalizou un pouco as crianzas porque se dicía que eran supercontaxiadores. Entón era como que os nenos e as nenas encerrados sempre e que non teñan contacto con ninguén porque van espallando virus por aí por onde van. Agora tocoulle a mocidade. Culpables da quinta onda? Bueno, pode ser, pero esa mocidade, a responsabilidade é de alguén. Quero dicir, teñen familias, teñen nais, pais, pois que terán que ter tamén un pouco en conta a situación na que estamos e poñer límites, porque se non se pode facer algo pola situación na que estamos, pois o límite ten que ser ese. Isto de culpabilizar a certos colectivos, pois, bueno, nós desde as familias tampouco é que vexamos moi ben, porque o virus está aí, podeste contaxiar en calquera lugar, en calquera momento e, bueno, ao final todos temos certa parte de responsabilidade. Miguel, que ti que traballas con eses adolescentes, eses mozos e mozas que consideran culpables, ti que traballas con eles día a día, que opinión te merece todo o que aconteceu? Como dicía Chus, iso de criminalizar a sectores, non, ou franxas de poboación de idade, que non só é malo, senón que non chega a ningún debate concreto. Está claro que chama moito a atención esas imaxes nos botellóns, dos rapaces, polo tanto, pois claro, é moi fácil acusar precisamente con un dedo, ou cando vas pasando por Vigo ou calquera cidade grande onde ves ese tipo de comportamentos incívicos, vamos a dicirlos deste xeito. Dentro das aulas, en os períodos máis críticos da pandemia, cando estábamos case confinados, me refiro neste ano, xa non marzo ata o maio do ano pasado, xa neste ano, neste período de curso, a sensación de que había moito rapaz moi responsable, que tiña moi claro que teña que facer, como facelo, pero despois outros non tiñan eso. Pero eu creo que é como un reflexo un pouco da sociedade. Hai xente que respeta sempre, dende sempre, as normativas, as cumple, sabe que é o mellor, e sobre todo, se facemos todos ese comportamento caótico e incívico, pois as consecuencias van ser peores.
Bueno, en xeral, os alumnos sí que estiraban ao máximo, ao menos dentro da aula, non? O que era intentando o contacto cos propios compañeros, é lógico, intentan manter algo de vida entre eles, pero bueno, tivemos situación no centro que debido por comportamentos fora do aula, tivemos un gromo, bueno, pues iso afecta ao propio funcionamento do centro, e ata que non pase ese tipo de cousas, os rapaces, sobre todo os rapaces, non se mentalizan do grave que pode ser. Pois sí, hai de todo, como en todo lado, pero a maioría dos rapaces ben, traballaron e fixeron os casa e dende o centro ben as cousas. Juan Carlos, xa para rematar. Nada, que vivimos nunha sociedade moi tensa, que estamos todos moi nerviosa, moi, non sei, que parece que o que se busca sempre un culpable, en lugar de, con certa tranquilidade, con certa tal, de buscar solucións que ao fin e ao cabo estamos falando do ben común. O fácil é iso, buscar culpables. Pois así rematamos este Vigo Debate sobre o inicio do curso escolar. Logo, nos gusta facer o debate cando remata o curso para valorar todo o acontecido e quizáis todo o que tratamos aquí de primeiras, de como vemos a situación a priori e logo a posteriori. Agradecer moito aos tres persoas que nos acompañaron no día de hoxe, a Miguel, a Chus e a Juan Carlos, e desexarvos pois, moito ánimo, bo curso escolar, que saia todo o mellor posible, que temos plena confianza en vos, un dende o lado docente e outro tamén dende o lado das familias. Moitas grazas aos tres por estar hoxe con nos. Gracias a vos. Gracias. Boa tarde. Gracias, gracias. Y aquí nos despedimos para la semana más Vigo Debate. Adiós y gracias, como siempre, por estar al otro lado de la televisión.